Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o Xornal Escolar. Hoxe imos comezar o programa con música, acompañando os 200 escolares que se reuniron na Praza Maior para celebrar unha xornada que estivo chea de ritmos e diversión. Son Olalla Ferreira, son unha das profes que participamos neste grupo de formación coordinado polo CFR de Ourense. En concreto somos case todos profes de música e algúns tamén de educación física, primaria ou infantil. Estamos traballando un pouco sobre os recursos musicais adaptados a estas idades de infantil e primaria e decidimos poñer en marcha esta xornada de proba soamente con actividades musicais que está tendo moi boa acollida entre os nenos porque é todo moi dinámico e moi rítmico. Achegar a música, a asignatura de música e danza que temos nos centros, ao alumnado dunha maneira un pouco máis informal, mesturarse con nenos de outros coles, poder poñer en práctica unha puntiña de iceberg do que todos os profes de música curramos nos nosos centros, pois darlle un pouco de visibilidade. Estamos haciendo unos juegos con vasos, actividades de música, estamos jugando con unos palos que hay que tener mucha coordinación y mucha atención y hay que estar muy atentos. Si uno se equivoca, pues no pasa nada, se vuelve a intentar. Hay que pasar los vasos cantando una canción. Hai aspectos da educación musical que son fundamentais para despois arrincar con outras competencias de outras asignaturas. Por exemplo, son fundamentais para as matemáticas, para a velocidade lectora, para secuenciacións, temas de lateralidade. Si gustaríanos pois que repercutise máis no día a día dos centros, pero polo de agora temos unha sesión semanal co que traballamos. E seguimos con música. Hai unhas semanas celebrouse o encontro Ourencanto, no que centos de escolares interpretaron algúns temas moi animados. Un deles foi o tema principal da película Coco, que aquí vos enseñamos. No
E despois de tanta música, imos facer unha pausiña e agora mesmo voltamos con máis Xornal Escolar.